Teatro, cine, ópera, danza, concertos e un novo ciclo de música centran o programa do Teatro Principal no primeiro semestre de 2026. A programación comezou o 17 de xaneiro coa obra Viejos tiempos, de Entrecajas Producciones, protagonizada por Ernesto Alterio, Marta Belenguer e Mélida Molina. Lavarte el pelo, descansar, ponemos música. A partir de aí, unha trintena de propostas, como los lunes al sol, o 30 de xaneiro. A ver si te crees que en la conservera nos vamos a poner en huelga y a sacar las barricadas a las calles. Ou o concerto de Vacas, o 27 de febreiro. Unha cita a notar no calendario é a do 8 de marzo, cando José Sacristán volverá a Ourense coa obra El hijo de la cómica. Todo este mundo imaginario iba a convertirse de pronto en una tremenda... Días despois, poderemos ver a Anabel Alonso como la mujer rota. Una letra fuerte, estoy sola y me consumo. O director da Axencia Galega das Industrias Culturais, Jacobo Sutil, puña en valor o gran momento que viven as artes escénicas en Galicia. O dato máis relevante é o de espectadores. Tiñamos no ano 2019 80.000 espectadores e o ano 2024 pechado superamos os 100.000 espectadores en todos os espazos da rede, o cal nos dá unha cifra de asistencia media por espectáculo que era no 2019 de 145 persoas, sendo de 180 no ano 2024. Creo que é algo para que todos nos parabenicemos, o primeiro, o público por asistir aos espectáculos, por suposto tamén os responsables da programación por ser quen de elexir espectáculos que consigan atraer o público e as entidades que financiamos pois tamén nos anima a seguir facendo o noso traballo. O Teatro Principal preséntase como a institución referencia cultural da cidade e da provincia. A política cultural ten que ser un elemento clave dentro do que é a acción política dunha institución como é a Deputación de Ourense e dunha institución como é a Xunta de Galicia, e así o demostramos pois facendo aquilo que temos que facer as institucións, que é achegar recursos e contribuir á programación cultural, porque ao final, se entendemos que o acceso á cultura, que así o entendemos, dende logo, é un dereito para a cidadanía, pois para garantir ese dereito as institucións temos que programar, que ter unha programación diversa, de calidade, dinámica, e instalacións como esta pois son as ferramentas que nos permiten pois poder garantir ese dereito de acceso á cultura.